En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra alerta sobre o alto risco por mildio nas viñas debido á vaga de calor que sofre a provincia. O persoal técnico da Estación Fitopatolóxica do Areeiro destaca que as temperaturas altas, mesmo extremas, tanto diurnas como nocturnas, os ceos non de todo limpos, as néboas e as treboadas favorecen este patóxeno. A gas se ve moi desvitalizado polas temperaturas extremas do día. Por todo isto, convén manter a viña protexida e vixiada para detectar a potencial aparición de novos síntomas e de habelos compre renovar a intervención. O novo aviso fitosanitario tamén alerta sobre o oidio, xa que as temperaturas altas da semana pasada foron insuficientes para frealo. Ademais, as néboas densas e a elevada sensibilidade da uva ata que os acios estean completamente pechados fan que se detectase presenza de oidio en follas e acios das plantas testemuña. E tamén algún ataque moi puntual en plantas tratadas de predios moi frondosos e sombríos. O risco pode ser alto cando as viñas non estean adecuadamente protexidas, especialmente en variedades moi sensibles e en plantas excesivamente frondosas e con acios sombreados. Ante isto, lembrase a conveniencia de ventilar os acios para evitar retencións de humidade e para protexer fronte aos fungos e expoñelos á iluminación para engordar a uva, pero matizando que deben realizarse moderadamente na orientación correcta para que os acios poidan seguir desenvolvéndose sen sufrir golpes de sol. Ademais, os técnicos xa atoparon as primeiras capturas de machos de Lobesia botrana a velaíñas do acio da segunda xeración no Salnés e un aumento respecto ás capturadas a semana pasada no sur da provincia. Tamén se detectou un aumento considerable dos síntomas de erinose e enfermidades da madeira, así como escaseza de nutrientes en plantas debilitadas por medrar en solos pobres.
A Consellería do Medio Rural publicou o aviso fitosanitario por mor do inicio dos tratamentos para combater un insecto vector da flavescencia dourada da vide. Con isto, a Xunta de Galicia lembra a obriga de aplicar tratamentos fitosanitarios autorizados contra este organismo nocivo para os cultivos vinícolas. Dende o mes de maio, a Consellería do Medio Rural está realizando un seguimento da evolución deste insecto no marco do Plan de Control e Erradicación desta enfermidade en Galicia. Na actualidade, as ninfas atópanse no seu estado máis avanzado de desenvolvemento, polo que se considera o momento máis axeitado para a aplicación dos tratamentos insecticidas. Nesta liña establecese o inicio dos tratamentos fitosanitarios que son obrigatorios na zona demarcada e recomendados nas zonas vitícolas limítrofes, co obxectivo de reducir a poboación do vector e evitar a súa dispersión. Na páxina web da Consellería pode consultarse a relación de materias activas e formulados autorizados para estes tratamentos fitosanitarios, así como as parroquias incluídas na zona tampón, nas que tamén é obrigatorio o tratamento. Realizaránse un total de 3 aplicacións. A primeira entre o 19 e o 26 de xuño, a segunda 15 días tras a primeira e a terceira un mes despois da segunda aplicación. Os tratamentos deberán realizarse en función das condicións climatolóxicas e respectando as indicacións de uso recollidas na ficha de rexistro dos produtos, especialmente nos relativos intervalos de seguridade e o número máximo de aplicacións autorizadas. O 2 de febreiro de 2023 publicouse a resolución pola que se declarou a presenza da flavescencia dourada en Galicia, na que se definiu a zona demarcada e se estableceron as medidas urxentes para a súa erradicación e control. Posteriormente, en novembro do mesmo ano, ampliouse a zona demarcada e fixáronse as medidas obrigatorias. O 30 de abril de 2025 publicouse o decreto 29/2025 do 7 de abril, polo que se cualifica de utilidade pública a erradicación do organismo de corentena da flavescencia dourada da vide en Galicia e se establecen as medidas para evitar a súa propagación. As zonas demarcadas foronse ampliando progresivamente nos últimos anos. A última ampliación publicouse o 8 de xuño de 2026 mediante a resolución do 25 de maio de 2026 da Dirección Xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias, pola que se amplían as zonas demarcadas da praga de corentena da flavescencia dourada da vide e se manteñen as medidas urxentes para a súa erradicación e control. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Galicia e outras comunidades únense para reclamarlle ao Ministerio de Agricultura que inclúa o Mildeu dentro das pragas subvencionables polos seguros agrarios. Que se inclúa, por exemplo, estamos aquí en Rías Baixas, o Mildeu dentro das enfermidades, das pragas subvencionables dentro dos seguros agrarios. Porque, explica a conselleira, nestes momentos viñedos con Mildeu poderían quedar excluídos de recibir compensacións ante estragos meteorolóxicos. Co cal o propietario, a maiores de ter esa merma na súa colleita, pois ten que seguir tratando periódicamente para que o Mildeu non afecte, porque senón pois non lle cubriría o outro dano, non? Declaracións da titular de Medio Rural dende un viñedo de Ribadumia afectado hai uns meses por unha treboada. María José Gómez destacou a importancia de que os viticultores protexan o seu con seguros agrarios. Nesa liña destacou que o Goberno galego acaba de ampliar as axudas a estas pólizas. Sacamos unha axuda, unha subvención de 9,5 millóns de euros que vimos de ampliar. Esta mesma semana se publicaba no DOGAS a ampliación de 1,5 millóns de euros, é dicir, que unha aportación de 11 millóns de euros de fondo propio para axudar aos gandeiros e agricultores e viticultores pois que se animen a protexer as súas producións cos seguros agrarios. É fundamental eses seguros para protexer
e descansar, non? Un pouco máis tranquilos cando pois vemos que contra a meteoroloxía non somos capaces de, o ser humano non pode actuar, pero sí podemos poñer os medios para que os nosos agricultores, gandeiros e, por suposto, viticultores, pois teñan esa tranquilidade. A conselleira destacou incremento nas achegas neste ano porque indicou tamén aumentou a demanda de seguro. Vímolo facendo na Xunta de Galicia pois dende hai moitos anos, pero este ano pois incrementamos como nunca, porque tamén se incrementaron pois a demanda dos seguros agrarios. Unha demanda que medrou un 75% na convocatoria anterior. Teño que dicir que hai 38.000 pólizas, había no ano 25 38.000 pólizas, con un capital asegurado de 1.200 millóns de euros. Seguros que achegan tranquilidade e estabilidade aos viticultores, como no caso deste viñedo. Para a Consellería de Medio Rural é moi importante apostar por estas subvencións que poden chegar en algún caso hasta o 75% entre a axuda que damos dende a Xunta de Galicia e a que aporta tamén pois o Ministerio. Consideramos que é esencial para dar estabilidade, para dar seguridade ante a intranquilidade, ante a incerteza dun tempo que cada vez é máis cambiante, con fenómenos atmosféricos que varían dun día de moita calor a unha treboada, pois como nesta viña na que estamos hoxe. Polo máis de marzo ou así, que é unha granizada, algo que non se pode controlar, e, bueno, estropeou bastante os viñedos. Suerte que temos contratado un seguro agrario xa dende fai 4 ou 5 anos e, bueno, eso, o perito dixo que había o 69% de afectación, que volverá antes da vendimia a valorar como está o estado das cepas e dos racimos para facer unha última avaliación e depois concretar o abono que nos vai a facer. O alcalde de Ribadumia animou a veciñanza a contar con estas garantías nas súas parcelas. O rural que poida ter esas garantías para as súas producións, pois sempre é interesante. As condicións meteorolóxicas en moitos casos pois marcan precisamente as diferencias, estar protegidos, pois creo que é importante. Por lo tanto, traballar nese sentido, pois creo que é unha responsabilidade tamén e sobre todo tamén unha axuda moi importante. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Bodegas Martín Kodax pon en marcha unha nova edición dos Xoves de Kodax, o ciclo musical que cada verán converte a terraza da adega cambadesa nun espazo único, onde a música, o viño, a paisaxe e a solidariedade van da man. Ao longo de 5 xornadas, os días 16, 23 e 30 de xullo e os 6 e 13 de agosto, artistas de referencia da música galega estatal e internacional compartirán escenario, ofrecendo ao público experiencias irrepetibles ao solpor. Consolidado como unha das citas culturais máis especiais do verán galego, o Xoves de Kodax celebra a súa 13ª edición mantendo intacta a súa esencia, a chegar propostas musicais de gran calidade nun formato próximo e exclusivo, promovendo ao mesmo tempo a cultura como ferramenta de transformación social. O carácter solidario continúa sendo un dos sinais de identidade do ciclo. Ao longo das súas 13 edicións, o Xoves de Kodax conseguiu recadar máis de 300.000 euros destinados a proxectos sociais, contribuindo ao financiamento de iniciativas que melloran a vida das persoas e reforzando o compromiso de adegas Martín Kodax coa sociedade e co territorio. A apertura desta edición estará marcada polo encontro entre o talento galego e unha das voces máis prometedoras da música latina actual. Así, o 16 de xullo subirán ao escenario do ciclo a venezolana Joaquina e o músico galego Miguel Lamas. Los Estanques, El Canijo de Jerez e Pablo Lesuit porán o 23 de xullo unha das propostas máis sorprendentes e inclasificables do cartel, mentres que o
o día 30 será a quenda de Natalia Lacunza e Antía Muiño, dúas das voces máis interesantes e persoais da nova canción contemporánea. Agosto comezará o día 6 coa actuación de Xavier Díaz e Pasión Vega, nunha noite que mesturará tradición, memoria e excelencia interpretativa. Ana Moura, artista imprescindible da música contemporánea portuguesa, encargarase de pechar a 13ª edición dos Xoves de Codax. As entradas xa están á venda a través da plataforma Tiquetrona, cun prezo de 30 euros por concerto. Este club de produto está dirixido a todo tipo de empresas turísticas, tanto aloxamento como restauración, como incluso outro tipo de empresas como comercio, taxis, etc. E tamén, por suposto, está dirixido ás adegas e tamén a pequenas fábricas de conserva, pequenas conserveiras que queiran facer visitas guiadas e mostrar o seu traballo. A Mancomunidade está a desenvolver sesións informativas nos 4 concellos da comarca para dar a coñecer o proxecto que busca crear unha marca propia ligada aos produtos do mar e os viños da terra. A idea principal deste club de produto é poder traballar entre todos na mesma dirección, potenciando Barbanza Arousa como turismo enogastronómico e posicionalo a nivel nacional. Turismo enogastronómico ligado a isto, ligado a salgadura no seu día, ligado a conserva na actualidade, ligado ao traballo do mar, é dicir, ao final é todo ese turismo industrial ligado á enogastronomía. As empresas e entidades interesadas en adherirse poden facelo contactando coa Mancomunidade a través do enderezo info@barbanzaarousa.gal. A creación deste club enmárcase no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.